Estado solicitó en la vista la práctica de dos pruebas, una documental, que era la aportación de un informe técnico de la Confederación, y la declaración testifical de los funcionarios. La sala inadmitió la práctica de ambas pruebas porque consideró que eran peritos, no consideró peritos que pudiesen declarar en juicio a los funcionarios del organismo. Es una práctica habitual en recursos de este tipo, que los funcionarios hagan declaraciones periciales para defender nuestros expedientes en contenciosos similares ante la misma sala. Pero en este caso pues, no lo admitieron, la Gracia del Estado recurrió, se admitió ese recurso y será una de las cuestiones más que se plantearán en fase de casación. Sería preguntar en la casación la piensan volver a presentar esas testificadas, ¿no? Bueno, el recurso de casación, evidentemente, aún se está estudiando, recogerá todas aquellas cuestiones que entendemos que no se han seguido adecuadamente, tanto desde el punto de vista procesal formal, como puede ser esta, como de fondo, que son las que exponía el presidente. Yo quería preguntar, a la sentencia de que foi clave a falta ou a pouca control de calidad das augas de cara ás declaracións de impacto ambiental en resumo a que seguirán proliferando as granxas. Por respecto a isto, que hai que decir, tamén se teñen a cifra desde 2011 do número de aumento de macrogranxas, que ao final, como vostede decía, é a causa do problema. E por último, se nesa relación de destinatarios de informes está a empresa que todos sabemos que é a principal, digamos, a empresa agroalimentaria de Ourense, que sostén o 99% das granxas. Esas son tres preguntas. Sí, bueno, si me esquezo, vasme recordando alguna delas. Con respecto ao concepto macrogranxa, eu non utilicei o término precisamente macrogranxa porque é máis propio de outras latitudes. Aquí, na línea, o que se dá é unha sobredimensión, unha gran cantidade de granxas, sin entrar a calificar si son macro ou medias. Pero si hai algúns datos, e vamos, co número concreto, nós non somos o organismo competente. E que hai que ter en conta unha cousa. A licencia de construcción de unha granxa e a licencia de actividade non a dá a Confederación. Entonces, nós non temos un número exacto, pero valéndonos de números oficiales, eu lles podo decir que na comarca da Limia hai máis de 5 millóns de cabezas de aves, hai en torno a 200.000 cabezas de porcino. Entonces, e baraxamos un número aproximado de máis de 300 granxas. Estamos falando de 400 kilómetros cuadrados. Eses son os datos, número arriba, número abaixo. E iso é o que nos leva a nós e a calquer a concluir que hai un exceso e que hai un modelo económico que ten saturado o territorio, un territorio pequeno, de unha carga gandeira que non a soporta ese territorio. E ainda encima non hai medidas correctoras ni de tratamento dos purins. Esa era unha das preguntas. E había outra pregunta que Sobre a calidade das augas para a sentencia que a Confederación é o responsable porque ten esa competencia de control de calidade das augas, que iso é decisivo para a declaración de impacto ambiental e en consecuencia para a apertura de novas instalaciones. Claro, pero a calidade das augas antes vos estaba explicando que periódicamente nesa zona lle lanzamos ás administracións que teñen competencias, lle lanzamos informes no inverno unha vez ao mes e 8 meses do ano, cada 15 días. Informes exhaustivos, científicos, froito de análisis de laboratorios homologados sobre a calidade desas augas para a toma de decisións das administracións competentes. E logo apuntabas, claro, e aí se pode discutir si o que vos decía antes, si 59 puntos de control son moitos ou poucos. Son suficientes e
si tuviéramos 80, pues millón, pero con ese son suficientes y de feito se le ha detectado ese deterioro na calidad de las aguas. Con respecto... Si a empresa Sí. que comunicou algo por esta presencia de... A empresa. Claro, por esa cantidad de... Que empresa? Por Core. Bueno, as granxas que hai ali